Todos os luns e os venres ás 12 do mediodía e ata o 15 de xuño esta será a imaxe que se poderá ver ás portas do Concello de Pontecesures. Os traballadores retoman as mobilizacións despois de que o equipo de goberno non cumprirá a súa promesa. Nese documento, en base ao que nos suspendemos as mobilizacións, establecíase como data límite para entregarnos o primeiro borrador da RPT o 15 de abril. O 15 de abril non se cumpriu ese plazo, nós non retomamos as mobilizacións porque nos dixeron que era materialmente imposible ter o primeiro borrador antes do 30 de abril. Pois pasado máis de un mes desde o 30 de abril, non? Retomamos as mobilizacións porque reiterase un novo incumplimento. O 15 de xuño será o día no que tome posesión a nova corporación. Así as cousas, o cadro de persoal sinala que o estar en funcións non debería ser un impedimento para avanzar na RPT. Estamos determinados a que o Concello de Pontecesures conte coa RPT, entón se vemos que este amago de que si vai haber RPT non se materializa realmente, o que faremos é levar a vía xudicial a carencia de RPT porque é obligatorio por lei que o Concello a teña, non? Para xudicializar o conflito deben agardar a que remate formalmente o prazo de execución que o Concello concedeu á empresa que lle encargou a redacción da RPT, que non será ata o mes de setembro. Tras a toma de posesión dentro de 15 días, os traballadores analizarán o camiño a seguir. Non podemos seguir tempo dilatando e que pase outra legislatura máis, que se sigan xubilando compañeiras e compañeiros con unhas pensións de precarias igual que precario o seu salario cando lles corresponde outras cotizacións, outros salarios e outras pensións no momento da xubilación.